tal, señoras e señores? Son as 7:05 da tarde, estamos na Voltas co Prato da Televisión de Galicia cociñando como cada tarde en directo. Sí, sabedes que temos unha páxina de Instagram maravillosa, @Voltas co Prato, e podedes ver case todas as receitas que facemos todos os días do ano. E que hoxe van cociñar dúas persoas que son... Bueno, chamarlles persoas é ser moi xeneroso pola miña parte. Así que os vou chamar, veña. Que pasen, por favor, Xulio Mato e Begoña Vázquez. Un aplauso para eles. Ui, casi fallo, Antes de nada, antes de falar con vos, porque vos, bueno, estades aquí sempre, quero que vixades o público que temos unha rondalla espectacular que estivo no quen anda aí actuando. Un aplauso para esta xente, por favor, nas ondas do mar. Rondalla, que a verdad, estamos moi contentos de que veñen, porque en Arzúa hai unha rondalla Moraima. Nos ríos hai. Pero, a ver, que isto non é broma. En Arzúa era moi típico, os venres ou así, pois iba a rondalla por aí, e sempre íbamos polos bares, escoitando a rondalla. Mas teño moitos amigos que estiveron na rondalla, mola un montón. Normalmente a xente a rondalla canta ben. Sí. Cando vou con eles, pois... Bueno, ti bailas. Tú aplaudes. Ti bailas. Aplaudes, ya está. Veña, vamos cociñar, señoras e señores, a ver que nos trae Carmen de Ferrol. Hola, son Carmen de Ferrol. Me encantaría que cociñarais algo con conservas. Me encanta a ensalada de bonito.Ais que me gustaría, pois, unha empanada de zamburiñas. As sardiñas me gusta moito tamén, metidas en pan e cunha pouquiña ceboliñas tan riquísimas. E pido aos cociñeiros que me den unhas ideas de como facer as conservas. Un bico para os meus fillos, os meus netos, as miñas amigas, que eu non contaba de estar aquí. Es una lata. ¿El qué? El trabajar. A mí pásame. Sí, a mí pásame. É unha lata o traballar, pero... Bueno, temos que vir, non? Entón, hoxe imos cociñar con latas, con conserva. Xulio Mato, que vas facer? Como me alegro que Carmen lle gusten as sardiñas. Co que che gustan a ti as conservas? A mí me encantan as sardiñas, e sobre todo, o sea, as conservas e sobre todo as sardiñas. Vale. Entón, eu vou facer unha pasta. Unha pasta. Con sardiñas. Vale. E aparte vamos facer unha pasta de sardiñas tamén. E vamos a engadir a esa pasta con manteiga. Vas facer unha pasta, o sea, vas facer pasta con sardiñas. Con sardiñas, despois unha pasta de manteiga con sardiñas tamén. Vale, se picado. Entón vai ser sardiña, unha maravilla. A pasta de manteiga vámola conservar moito tempo. Vale, pois moi ben. Claro, no, a masa de... A masa, o que vai a facer Xulio Mato. Nós estamos aquí, por certo, non recordei os marcadores. Creo que os marcadores, se non me trabuco, vai 9 para Xulio Mato, 7 para as patronas. Yes. Vale. Moi ben. Moi ben, contabilizaches ben. Sí, faremos o reconto Benres. Begoña! Por Begoña trae unha lata diferente. Sí, lata que tes ti na cabeza. Igual que a túa. Traigo luras. Esas latas aí son luras? Sí, son luras. Por qué? Porque vamos a facer un arroz rápido, un arroz negro. Non sei se te gusta a ti o arroz negro. Para min é un dos meus preferidos. Entón vamos facer un arroz de luras moito máis sinxelo, moito máis rápido, xa ven todo limpo. Xa verás que rico queda, con un pouco de alioli, e depois vamos de facer uns pimentos flameados con un pouquiño de aguardente. Ostras, vas flamexar, vas prender o lume no plató. Si, vou intentalo. Prendendo o lume no plató, encárgame. A ver se hoxe vai. Señoras, señores, cociñamos latas, no Voltas co Prato, marchamos con Xulio Mato. No, iba a che dar, pero no. Pensades que sí. Mira, teño que contar unha cousa. Sí, conta, ti conta, que vou mirando. O sábado, aproveitando que está aquí a xente da rondalla, o sábado fun a un concerto, porque Treixadura estreaba o seu novo disco. E había ali unha señora que nos ve todas as tardes. Bueno, había moita xente que nos ve todas as tardes. E había unha señora que nos ve todas as tardes, que é super fan do programa, que me dixo que facedes moita comida. Que facemos moita cantidad. Sí, que parecedes unha abuela galega, díxome. Facedes demasiada cantidad. Pero non facemos moita cantidad. Non, estaba preocupada porque a xente despois ten moita comida e que sobra. Como se chamaba a señora? Non me acordo. Bueno. Non sei. Pero que dille, que queres dicir? Dille algo. Señora, mire, iso vamos a facer pouca cantidade. Mire, señora do concerto de Treixadura. Este pa 4. Mezze maniche. Se chama este. Mezze maniche. Joder, vale. Vale, que é como un rigatone, pero máis pequeniños. Vale. Mira que son moi bonitos, Sí. Mira que bonitos son. Vale, son como macarrós para pequenos. Son como rigatone, que son estriados. Macarrós para pequenos. Bueno, mira, temos agua fervendo con sal. Vamos a botar un pouco máis de sal, que non se lle pode chorar a sal, vale? Moi ben.
E vamos a Vamos botar a a cocer. cocer. Necesito un cronómetro de 12 minutos. Serás capaz? Poñemos o cronómetro de 12 minutos para don Xulio Mato, por favor, señora Vamos directora. a ver. Tic-tac, tic-tac. Veña, aí Bueno. está. Mira, entón vamos a empezar a preparar parte do noso sofritiño, vale? Vai levar un sofrito moi sinxelo de allo, noces e un poquinho de manteiga. Que rico, Vale, é que é super fácil, pero é super rica esta receita, xa verás. Déxeme dicirlle á xente da casa que nos chame ao 664-483-419, se é o teléfono da Voltas co Prato, como sempre, xa sabedes que nos podedes chamar para falar con nós de todo o que queirades, Se queredes facer unha contratación á rondalla, pois vos chamades e en directo negociamos o caché, vale, non hai problema ningún. Negociades comigo, son o novo representante. Queredes que demos as badaladas? Sí, si queredes que 12 rondallas. 12 badaladas, exactamente. Nós queremos dar as badaladas da Televisión de Galicia este ano, xa sabedes, tamén non podedes Bego, non pedir. nos sigues, Nada, É que teño que picar, ti estaba picando a cebola. Xulio, A ver se eres capaz de facer que non che salga. Mira, botalle así unha Moi ben. culler e xa che baixa. Veña, Perfecto. vai. O aceiro baixo calor. Gracias, Vale. Begoña. chamádenos e ademais repartimos cartiños, Cuñao. 50 euros dunha vez e 50 outra na Voltas co Prato da Televisión. Da cuñada. Malditos. Das latas, das latas. Dar latas, é da Veña, pasta, é do arroz. Veña, vamos con Begoña. Gracias, Bego. Nada. Vamos para. Mira, Se me prendió, se me aprendió un calamar y se me prendió. justo esta, un calamar. Se me han prendido el calamar. Se me prendió. Se me prendió. Bego, Allo, aceite e cebola. O aceite de oliva. seica Marcos Pereiro antes no que anda aí abriu as latas cunha culler. Sí. Está dicindo a directora se és capaz de abrilas cunha culler. Cunha culler. Pero que fixo, así. Home, no, Mami. bo, É así, lle fixo, non? en serio é iso? É isto. No, está dicindo, estou escoitando o xefe desde aquí Sí, dicindo que non. hasta eu escoitei. É así, No, no, no. mételle así, non? Como lle No, no, fixo? no, Eu abro co coitelo. Mételle así. Folle así. Que faz? Mira. Eso vale, é vale, super vale. perigoso, Sí, Claro que é peligroso, pero se perdes o anillo, que? é verdad. Tes un problema. Pero perdicho o anillo. Para, quieto, que vas cortar os dedos. Que vou cortar, home, que vou cortar. Bo. Ti non tes cuidado ningún, Sí que teño cuidado, non me cortei cunha lata, nunca. Nunca. No. Ahora vou e corto-me. Bueno, Mira. Bego, veña, que vai levar? Como vai ser a túa receita? Contanos un pouco pasos a seguir para a xente que está na casa. Cebola. Mire, vamos en directo, A ver se cozo arroz. Vamos en directo, di. Isto... No, o arroz. Aquí non hai trampa nin cartón. Vale. Si queremos ter un arroz, bueno, vou ir facendo mientras conto. Si queremos ter un arroz, que por exemplo, marchamos de casa Sí. e queremoslo ter despois para a comida, 7 minutos de cocción. Vale. Despois deses 7 minutos parámolo, vale? Sí. E despois botámoslle un pouquiño de caldiño e volvémolo a accionar. Nunca vai estar pasado, vale? 7 minutos, paramos, tras. 7 minutos, paramos e despois... E despois, cando queiramos comer, volvemos outra vez. Pero cantos a botarlle. minutos? Nada, depois solamente quentar un pouquiño de auga, así quente, xa un caldo quente, e simplemente cantar un pouquiño de arroz. E vai telo feito, Facémoslle caso a Begoña Vázquez. Vamos chamar a nosa convidada porque ela quería latas, quería conserva, a ver se lle gusta o que están preparando para ela. Recibimos cun fortísimo aplauso a Carmen de Ferrol. Es una Hola, Carmen. Ven por aquí. Muy buenas. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Muy bien, muy bien. Benvido. Cañotas. Carmen, ti querías algo, que che cociñaran algo con latas, non de conserva. Sí, Vale. Hai algunha lata que sexa especial para ti? Por exemplo, a mí os mexilóns gustanme moito. a mí tamén. En escabeche. En escabeche Oh, me encantan. que rico están, É para facer patés Oh, tamén. que rico, un paté. Están buenísimos. Moi ben, moi ben. Moi buenísimos. Hoxe non temos mexillóns. No, bueno. É o que hai, é o que hai. Mira, arrímate aí a Begoña, por favor. Pégate, Sí, a ver, pégate. Begoña. Que tal? Ah, ¿qué Benvida. Contalle, Begoña. Vou facerche un arroz. Un arroz rápido. A ti gustan charluras? Me encanta. Pois mira, un arroz rápido de luras, xa veñen limpiñas, veñen Anda, listas. bueno. Estos latas veñenos de maravilla pesto. Que E agora que vamos facer? maravilla. Arroz, vamos a botar 2 cazos de Que estás arroz. facendo? Conxudo queimado? Sí, mira, podres cañotas furadas, lugar de vermes e alimañas. Que paro é. Ahora, como medimos con esta culler, eu teño un truco pesto, non? Como medimos con esta culler, vamos a medir o caldo, que xa ten que estar quentiño, ca mesma culler. Entonces, botamos 2 culleres, O caldo que é de peixe, non? É marisco, entende? peixe e marisco, sí. Vale. Qué rico. Neste caso, Oh. a ver se sube isto de temperatura, porque vai un pouco lentiña a Non cousa. son as vitros máis rápidas e máis eficientes do mundo, verdad? No, estas no. Quero dicir, podemos facer Son as unha que temos, petición... Son as que temos. Pero podemos facer unha petición Desde o porque nos principio. poñen unhas mellores vitros. O lume,
O lume, ti que dirías lume, Home. tamén, Eso é outra cousa. Onde este o lume... Onde este o lume. É máis rico, Verdad. Sempre. Ahora, vemos que xa está levantando un poquinho o arroz e vamos a botar, a ti que che gusta, máis caldoso ou máis seco? Me encanta caldoso. Pois vamos a botar, estos son, serían, para que quedara sequiño, serían 4. Vale, como o queremos un poquinho máis caldoso, vamos a botar 5,5. Así. E vámoslo deixar cociñar. Tes vitro ti na casa ou tes lume o que tes? Teño vitro e non fai, bueno, inducción. Inducción, non che gusta A tanto. ver, no, cociña rápido, cociña rapidísimo. Eso sí, porque canta moi rápido. Eso, pero como a cociña de leña Home, claro. de antes, hombre, claro. Me Nada que ver, Facer unhas vieiras nada. na cociña de ferro, E os Aí. bizcoitos? Ou unha empanada, un Ou bizcoito. unha empanada. Unha empanada, Ay, está que moi boa, rica. Eso está moi Unha boa. empanada de zamburiñas. Que rica. Hai zamburiñas de lata tamén, Vamos a lavar. Tamén. De conserva, así. Mira, Carmen, é o que fago para que me colle bastante color, porque normalmente nas latas non trae tanto. Pois vamos a engadir un pouquiño desta tinta que está conxelada no supermercado, vale? Sí, sí. E sempre hai que cociñala, Importante. Bueno, esta está pasteurizada, Sí, pero está pasteurizada. é importante sempre cociñala. Entón, agora xa nos quedaría, xa empeza a ter o- o cor que ten que ter, vale? Ostras. Ese cor negro do Chea, arroz de cando luras. ves nun menú do día que hai un arroz con luras, vai ser así, de lata. No, non ten por No? qué. Perdón, Ai, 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 cañotas. Perdón. É ben rico que está, se fora de lata. No, non sei. No regueiro da Hai cova... latas? No regueiro da cova de lata non é. A ver, pode ser en algún momento. No caso, normalmente o calamar eu compro fresco. Fresco. Pero podo facelo, Mira que che vin o menú do día do pai, Si no día do pai pos de lata... Pero non hai arroz no menú do día. Xa, pai. pero bueno. Hai lasaña de cachucha. Que rica tamén. E canelor de bacalao. Vamos con Xulio, veña. Vamos con Xulio, Carmen. Hola, Carmen. A ver que mira, trae este home para ti. Veña. Mira, vouche contar, mira, eu vouche facer unha pasta. Aquí, mira, aquí teño dous de tenario que vamos reservar para despois, vale? Que o salteamos aquí. Aquí estou salteando unhas noces. Gusta picante? Sí. Sí, pois veña, vamos a mandar muchísimo. Unha cousa que lle gusta, outra cousa que poda comer. Pregúntalle as Aí dúas. está. Podelo aí comer? está. Podo comer. Menos mal, que xa votara. Que xa votara. Pois mira, No, vouche facer unha podo pasta. comer. Vouche facer unha pasta con, dixeche que che gustan as sardinillas, verdad? Sí. Pois Rico vai está. levar toda esta sardinilla. 2 latas pequenas e unha lata grande, vale? Pero é da sardiña cutre ou é da boa? Era boa. Ah. Era boa que é daqui. Vale, Se daqui é boa. Vale. Bueno, entón vamos a facer despois un ungüento, por non dicir pasta outra vez, un ungüento con manteiga, máis sardiña e uns encurtidos. Os encurtidos vamos a ver Así tamén con eles. que leve pouca grasa, xa sabes. Alcaparra, Sí, todo me eso, encanta. Sí, Pois non veña, me pois fai ya está. daño ni alcaparra Nada, ni eso non fai daño. Eso non fai daño ningún. Mira, Ostras, si che fai daño... Ya lo noto, Si ya che se me fai nota. daño a alcaparra tamén... claro. No, Home. pero Bueno, ya se me nota que Esperemos me que gusta. non. Me gusta. Pero eso é o bonito da vida. Bueno, pues mira, aquí estamos cocendo esta pasta, que é unha pasta, bueno, é como un macarrón máis cortiño, vale? E despois vai levar. Estas noces van a ir pa aí. As sardiñas van a ir pa aí. E a manteiga que fagamos ao final de todo tamén vai ir pa aí. Vai, pai. Vaya bomba, chaval. É unha bomba, é riquísimo. Era unha Isto de bomba. todo, podemos chamar pasta omega 3. Sí. Porque ten moito omega 3, vale? Ten moito omega 3 e o colesterol. Maravilla para o colesterol. É buenísimo po colesterol. A manteiga esa, vamos. A sardiña. Para tupirche as arterias é Bueno, genial. xa estamos con chorradas. Vamos. Non se poda adobar, iba a decir, non se poda usar. No, correcto. Se poda usar. Correcto. Pero non vamos a utilizar toda esa manteiga, Pois aí está. Bueno, porque despois vamos a facer unha maneira de conservala. Vale. Vale? E a manteiga non é mala. Pero tampouco é boa. Pero non é mala. Pero tampouco é boa. Bueno, non estigmaticemos. Vale, da igual. Carmen, tencho que preguntar cal das dúas levabas para Ferrol, se tens que escoller unha, según o que biches. Ui, de momento me gustan as dúas. Home, xa, Eu mira. levaría as dúas xa. Porque Pero- me gusta unha e outra. Pero escoita, sempre hai algo que tira máis que o outro. De momento... A ver, cando prove. Entón tens que ir sentar á zona de sufridores ali. Vale. Se non che parece mal. No, non me parece mal. Pois veña, un aplauso para Carmen de Ferrol, ali no banco, que está con nós con a Volta Escoplata Televisión de Galicia. Bueno, xe damos a lata coas conservas, que agora en moitos casos son grumet, pero que empezaron sendo unha necesidade. A curiosa historia lévanos 200 anos atrás, cando as tropas de Napoleón morrían de fame. O tipo que ele era moi listo e ofrece unha recompensa de 12.000 francos a quen inventase un novo método de conservación de alimentos. Houve moitísimas probas fallidas, pero, despois de 12 anos, Nicolas Appert, un chef francés, deu co método e o resto da historia.
en tarros de cristal ou en folla de lata, foron mellorando rapidamente. E no 1850 xa tiñamos en Galicia unha conserveira. E, por certo, aínda agora somos a comunidade que máis peixe e marisco mete nunha lata, que non é pouco dicir. Lembrade poñer a prova as nosas propostas, xa nos contaredes cal vos parece máis interesante, como sempre, en @voltascoprato, onde estamos todas as tardes, todos os días, 24/7, 365 días ao ano. Nós non temos nin días festivos no Instagram, vale? Estamos aí. Vamos con Begoña Vázquez, veña. Yo! My friend, escallelura, meu rei. Esta sabe, Escallelura, my friend. Escallelura, hey. Non o vou saber. Eso non Xaverín Club, tío. Home, claro, home, claro. E o carné? Eres do, vamos, do Xaverín Club. Do Xaverín Club é... igual un pouco antes tamén, No, eu son da época do Xaverín Club. Si, home, xa sei, A É ver, por meterme xa contigo. estás. É por meterme contigo. Canto nos levamos agora? Levámonos agora 20 anos. Ti, canto nos levamos? Canto nos levamos? Eu Cantos teño tes tú? 33. Claro, pois, que E nos ti? levamos? 30... 3 anos. 3 anos? Mira! Non nos levamos 3 anos, é mentiroso. Eu levo por 5. Ti cala, señor. Levo 5. Ti cala, señor. 5 te levo. Quen che preguntou a ti? Mira, vamos facer uns pementiños para Caralho, que acompañalo. conservas o ben. Sí, está bastante. Estaba ¿verdad? máis cascado. Bueno, non te Bueno, creas, no. Está No, dos cando huesos. pon as gafas de presbicio, verdad? Non é así. É verdade, é verdade. Pero sí que se conserva ben, sí que se conserva ben. Cada vez que subo un escalón está... Eu, No, a miña tía. mira que chochamo, Non mo chames, A que chochamo. Este é o demo, Vou chochamar, Veña, xa está. A ver, picas Mira, entonces o... vamos a caramelizar un pouquiño Que estes rico, pementos. que rico. E despois, xa que empecé facendo o conxuro da queimada, vamos a terminar con un pouquiño de aguardiente. Ah, vale o flamexar. Si, vamos a flamexar. Gústame. Dios, quedou super escuro, quedou lejísimo isto. Sí. Hai que ter conta porque estas cociñas do inferno poden levar cualquier momento, poden levar o arroz Pode... para outro lado. O sea, pero podese pegar. Sí, claro. Eu non me fío. A min gustame moito O lume, fogón, sí, o fogón. lume. Chichi. Vamos a botar un pouquiño de aceite de oliva. Vale. Vas a prender lume aquí. Primeiro vamos a... Parte isto para que non prenda aí. Venga. A ver, vamos a ver. No, digo para que isto non prenda. No, isto non prende. Vale. Entón, un pouco de aceite. Un pouco de aceite. Vamos a botar o pemento. Pemento. Pemento, a ver se sube de temperatura. Aí. Home, se non vai, mira, Non, sí que vai. que non, está parpadeando. Está Unha parpadeando. atrapallada. Aí vai. Aí vai, agora. Baixamos isto. É que non se pode... Os Ese tres está- fogos... está hai que parpadeando. Hai que contarlle a xente. Que sigue Que parpadeando. non, que xa está encendido. Non Vale. hai, non hai. Tri. Hai que contar a Ahora xente. enganchou. Os tres fogos xuntos non funcionan. Hai que Sí, sí contar. que funciona. Si, os teus. De verdade, Hai que cuidar as cousas. Sí. Bueno, que lle vamos a engadir? Vamos a engadir un pouquiño de azúcar. Vale. Moreno, Para neste caso. Para caramelar. Sí. Moi ben. Aí, e cando suba un chisquiño de temperatura, xa empeza aí casi. Vai a prender lume. Ainda non. Cando lle prendes lume? Vai con Xulio e vai sacar a pasta. E No, despois pasta xa volves. saquei. Pois entonces boto yo... A ver, voulle prender lume, pero ainda Sí, non vai... vale, espera, pero que ainda espera. non vai empezar, espera. Valle prender lume. Voulle botar un pouco de aguardiente, deixa que ele levanta aguardiente. Vale, pero entonces, Aí vai, ahora sí. compañeros, por favor, baixamos as luces do plató, porque vai arder o plató do Voltas co Prato. Manténlo prendido. Nada. Sí. Dale. Sí, xarde. Xarde. Fuego, manténlo prendido. Fuego, no lo dejes apagar y grita. Fuego, manténlo prendido. O mellor de todo, No lo dejes apagar y grita. vamos a subir as luces. O mellor de todo é que prendeu o soplete e soplou e a ver se o apagaba. Fixo o soplete. Porque non sabía que facer, tiña que remexer o arroz con esta mão. Tiña o soplete na outra. Vamos con Jules, veña. Bueno, vamos a ver. Basta cocida, Si me pide un pecado te lo doy. Si me pide un pecado te lo doy. Te lo doy. Vamos. Estamos na sesión Bermú. Bueno, vamos botando cousas. Vale, mira, as noces que están Ostras, salteadiñas. está ardendo moito, Sí, ahora sí. Sí, non sei se lle botaría moito aguardiente. Ostras, Begoña. Non nos vai a saltar o antiincendio, só. Pois a ver que lle fago, Que queres que lle bote auga? Soplalle. Non, lle soplo. Me ca. Escoita, saco o volume. No, pero deixo. Pero vamos a ver, terá que arder o aguardiente, senón... Shh, tranquilo. O lume apágase sin oxígeno. Gracias, xo sei, pero así non lle queimas o alcohol. Xa está. Listo. Bueno, Bueno, é un chupito. é un chupito, por mira. Bueno, noces. Sí. Vale, que despois ao final pilla motor a min. Vale. Mira, e vamos a botar unha lata de sardiñas aí. Vale, e Todo teiriña.
vale? Vale. Por certo, que é isto? Sardiñas. Pois pregunta de concurso para a xente que está na casa. Que conserva utiliza Xulio Mato para facer a súa pasta? Sardiñas. Das boas, dixe, Sardiñiñas. Mira, estas pequeniñas que son riquísimas. Están buísimas, a mí me encanta. Además, eu as pequeniñas de pandeireta non sei por qué gustan máis que as outras. Moi ricas. 664-4834, un nove chamado a voltas co prato, 50 euriños para a primeira persoa que chame, que conteste ben. Que conserva utiliza Xulio Mato na súa pasta? Sardiñas. Xa está. Sardiñas. Xa está. Bueno, mira. Botámonos con aceite. ¿Para qué? Porque así de esa maneira non se nos vai a pelmazar a pasta, vale? Botarlle aceite a auga para cocer a pasta é unha chorrada, Vale. vale? Hai que botarlle sal. Quero decir un pouco máis cabreado. No. Pero é que hai grandes defensores de Hai xente esa que lle chorrada. bota auga. Non é botarlle, é defender que lle botas. Peor, Porque verdad? non ten ninguna explicación. Auga a pasta. Hai que botarlle un poquinho despois, Pa para que non se lle nos conte. apelmace, vale? É como a xente que lle bota loureiro a marisco, verdad? Vete para aquí. Sí, tamén. Ves? Bueno, aquí temos a manteiga, vale? Manteiga que ten que estar como está esta, pomada, vale? Punto pomada. Punto pomada. E temos Pomada point. piparra, alcaparra, o allo que marcamos aí Oh, cas que noces, rico. vale? Que o temos aquí xa pochadiño. E perexil. Entón, todo isto ahora que vamos a facer é unha pasta. Unha pasta que parte vai ir para aí, tamén. E ti dis Vamos que a isto é empezar a moi esmagar sano. isto. E digo que isto ten moito omega 3. E ti dirás, pero por qué? Porque vai levar isto tamén. Unha e dúas. Vale? Entón, agora vamos a ir rompendo a... Claro, compensamos a... Sabes que hai xente que isto non o pode comer. E por qué? Home, porque non lle deixo ao médico. As sardiñas? No, a manteiga ese. Bueno, pois pode facer o mismo, o que pasa é que, bueno, pode facer o mismo con aceite de oliva. Vale, facer unha salsiña para Xa, botar. pero isto sabe ben porque é con manteiga. No, e con aceite tamén sabe ben. Sabe ben porque ten conserva. E a conserva sempre é ben. Vale, perfecto. Vale, mira, entón, Imos ir a Mos. moi ben. Isabel, que tal? Terra do Boa Galo. tarde. Terra do Galo. Como estás? Moi ben. Estás facendo unha comida moi rica. Bueno, sí, estamos a facendo. É verdade que estou facendo un esforzo tremendo Que cara dura, para que nos queden ben as receitas. Que che parecen as receitas? Moi boas. Hai algunha... Gustame máis ollar as empanadillas. Gustache máis onte Unha empanadilla? empanadilla, que antes empanadillas estaban Hombre. guai, eh? Pero isto está moi guai tamén, Ti utilizas moito a conserva? Sí. Cal é a túa conserva favorita? Atún. Ves, a min é que o atún tamén está Atún ben. tamén, Eu cenei onte. O atún tamén está ben. É que eu creo que o atún casi non o consideramos conserva, porque como usamos sempre... Non considerarás ti. Sí, home, xo sí. Bueno, as sardiñas en aceite vegetal tamén están moi Ves? boas. Hai nas ao natural tamén. O que, os? O atún ao natural, que tamén me gusta Claro, moito, ves? sí. Está guai. Bueno, a mí o Veña, natural non me chista moito, A min gusta máis con aceite de oliva, é A mí verdade. tamén. Veña, por Tamén hai 50... pechuga de polo, Que? en conserva. Hai pechuga de polo en conserva? Está moi boa. En serio? Sí, de verdad. Verdad, Bego? Sí, tamén É que hai xamón. Tamén hai Se xamón. tes peligro de cualquier cousa, é mellor unhas latas de xamón, é o que máis anos aguanta. É o que máis aguanta. Aguanta moito. Perfecto. Pois veña, pregunta de concurso Máis- para máis con Isabel. garbanzos. Por 50... Máis con garbanzos. Podedes calar un momento, falo con Hola, Isabel, boa tarde. Boa tarde. Veña, Hola, Xulio. por 50 euros, que conserva utiliza o galloso da cociña Xulio Mato? Sardiñas. Moi ben, aí está, un aplauso para Isabel que dá por 50 euros. Moi ben. Moi ben. Isabel, moitas grazas por chamar, un bico enorme, vale? Moi ben, seguida así co programa que está moi ben. Gracias, de verdad, gracias. Un bico grande, taloguiño. Veña, traiga un galo un día que igualmente veña. para vos. De verdad. Chao. Que traiga un jano a jaliña Un galo. Tens que traer unha receta de galo. É verdad? Claro. Ten que vir un día. Veña, un bico. Traer o galo tamén. Un bico, xa está. Veña, va. Bueno, mira, vamos a botar Yeah. 3 culleradas desto, vale? Tras. Entón, o resto, como fixemos o doble do que nos pedían. A horta así, traballando. A arteria aorta. Así traballaste a horta. A horta, a arteria aorta. Mira que pasta máis rica, Sí que pasta máis rica, sí. Esto, mira, a manteiga aromatizada sempre ben, vale? Mira, ahora isto co calor que ten, vais nos ir Derretendo, a non? pouco, mira. E quédanos unha pasta super rica. Eso non che pasa. Aí vai. Non che pasa do ventrículo dereito para o esquerdo nin de coño. É que isto, ti sabes que o aparato digestivo non pasa polo corazón. Cañotas, é que Da igual. dis cada cousa para ser divulgador. Da igual. Gracias, Bego. De nada. Bueno, mira, esto despois vamos a arreglar un poquinho de queixo. Esto que nos sobra, vamos a hacer un caramelo aquí. Vamos a enrollarlo como un caramelo e mantésenos na nevera un poquinho de pan tostado. Pon.
Pum. sardiña con Xa manteiga. está. Manteiga con sardiña. Estás encantado, Moi rico. A tua receita. A mí encantan estas cousas. No, está bastante ben. Vamos con Begoña. Está bastante ben, pero Begoña Vázquez quere gañar hoxe, eh? Sí. Home, a ver. Begoña Vázquez. Mira que arroz en directo. Por favor, Por por favor, favor. mira. Xa o temos listo, eh? Ostras. Vale, se temos tempo, 17 minutos de cocción. Vale? E Eu 3 che de, ten. tres de reposo. Quer dicir, gastáchelo o tempo ben. Eu penso que sí. Que eu gastei ben. Mira, ahora co reposo que lle queda, deixámosle aí un chisquiño. E vamos a acompañar dun alioli. Gusta o alioli? Por listo. Sí? Pues vale. Sí, se non alioli. poño yo aparte. Alioli pa Carmen, venga. Alioli, bueno, unha mayo oli. Oli mayo. Japonesa. Ajonesa. É que non é imposible que nos den as badaladas así, eh? Como Por qué? nos van a dar baladas? Bueno, tranquilos, eh? Como que no, tranquilos. como que A no. ver, tranquilo. DJ, A ver quen o faría mellor. Dime Bueno, un. tamén te razón. mira, sabemos contar hasta 12. Sí, que é o importante. É o importante. Tres. Somos bastante E simpáticos. hai que saber as tres marcas que anuncian as badaladas. E xa está. Xa está, nada máis. Nada máis, non nos vamos Eso a decir. encárgaste tú. Non nos vamos a decir, pero... Claro, pero non, deso encárgaste. Más que nada porque non sabemos. Perfecto. Bueno, un pouquiño de allo, 200 de aceite. Depois botamos un ovo, chisco un pouquiño de sal. E de baixo para arriba. E de abaixo para arriba. E mira, ten Xulio aí un limón, a ver se te deixa un cachiño. Déixeme un cachiño de limón. Limao. Toma. Vou botar outro medio aquí, eh? Vale. Guau. Vai en cero coma, eh? E a máquina, se tuvera que remexer, tardaba mellor máis. Pode ser, pode ser. Pero, Bueno, vou falar co público da Voltas co Prato. Veña, imos con calma, vamos para lá. Vou facer unha enquisa que estades aquí e levades aquí toda a tarde. Xa que estamos facendo dúas receitas, gustaríame que levantarades a mão se pensades que vai estar máis boa a que está facendo Begoña Vázquez. Quen pensa que vai estar máis boa o arroz que levanta a mão? Ostras! Hai moito arrocero, claro, porque vos pensades que é bogavante, pero non. Non é. Non é. E quen cree que vai estar máis boa a pasta beneficiosa para o corazón de Xulio Mato? Ui! Ui. Ostras, isto acaba de ser un chopo a Xulio Mato. Non vale levantar as dúas veces, eh? No, claro, é que aquí sodes moi listos. Vos queredes picar dun lado ou do outro. Pero todo non pode ser na vida. Que sí, home, que sí. Sí. Ti que? O vexo os dous... a ver, vai ser complicado. Sí, vai ser Vai ser complicado. moi complicado porque o vexo os dous unhas recetas maravillosas e ricas. Está dicindo a xente detrás que hai que probar, Hai que verdad? probar, verdad? Sí. Eu creo que o di porque eu quero probar el. Eu creo que sí. Lle gusta No, moito. ela. Ah, vale, es cociñeira, ti. Que va? É a muller. É a muller, claro, por iso quería probar el. Para comprender ela tamén, claro. Hombre, claro, para que cocine. Que burro ten, de verdad, que bueno, burro hombre. ten. No, pues vamos por Marte. Vale. Vamos para lá. Vale. Veña, un aplauso para ela que está con nós. Vamos por Prato. Con Xulio, por aí detrás. Con Xulio por aquí. Con Xulio Mato. Mira, botelle Bueno, a ver, a codia e o zume de medio limón, vale? A pinta é boa. Esta, e agora o queixo gusta. Me encanta. Pois, máis queixo. Más Todo o queixo. queixo que queiramos, vale? Aí está. Por si acaso- Esto por si é o que acaso, nos- mira, isto que nos por si quedou, acaso. que metémoslo na nevera, vai endurecer e cortamos rebanadillas despois. Como, e tiramos. acordas tú día que fixemos, que foi embutidos? Que Sí, quedaron pois así é, tamén, é verdad? o mesmo Acordaste? sistema. É verdad, fixemos así con uns Pois a manteiga, embutidos mira, podemos caseiros. aromatizar cas ervas que máis nos guste, con allo, con cebola caramelizada, co que quiramos, e para a nevera. E vai nos aguantar de maravilla, polo menos 3 semanas ou un mes, sin ningún problema. Pois, señoras e señores, este é a Aí proposta está. de don Xulio Mato. Vamos dar un aplauso que merece o mellor cociñeiro de Galicia despois de todas as estrelas Michelin que hai. Vamos, que non teñen estrela tamén. Es que non dan estrela. bueno, aí que está. Ui, tamén. Mira, que rápido. Que vamos Mira facer? como cheira, mira. Mira, que Tengo rápido, que olor. sinxelo. Ai, que manchei o plato. Vai ser moi difícil. Vai ser complicado, O chupito de pimento. Aí vai. Non te veñas meter comigo, porque me meto coa tua manteiga, A manteiga Pimentiño. que recomendarían todos os cardiólogos de Galicia. Sí, para poñer un marcapasos. Estamos con chorra. Ahora acompañámosle así un pouquiño desta salsiña, así. Ole, esa ayonesa, non? Claro, que eso sí que é bo po corazón, ves? Moito mellor. Home, mellor Por que o teu supuesto. sí, eh. Mano, non sei o que te digo.
E vamos dar tamén un aplauso Un á poquinho maravillosa Begoña Vázquez. Gracias. Mellor cociñera de Galicia 2024, Mellor cociñera non, vamos probar. Vamos, por Vai aquí. adiante. O cabeceiro de mesa, aí á dereita. Aquí á dereita, vale. Bueno, señoras e señores, mentras veñen as receitas, vamos coa pregunta de concurso para a xente que está na casa. Que conserva utiliza Begoña Vázquez? Luras en tinta. Que fixeches? Por que te moviches? Mirei po Chirmi, luras en tinta. Lunes en tinta. 664, 664, 48. Pásame eso, Rocío. Oh. 664, Ahora sí, 48, 34, 19. Chamado a Voltas co Prato, 50 euriños en xogo, porque é a chapa. A A chapa. chapa da Vitoria, a chapa. Non entraches con ela, Non me acordou. Moi mal, Merecías É perder que pensei que por perder eso. onte, non me acordaba. Carmen, muller do home de rondalla. É de que lle faiga de comer. Cando queiras, podes probar as dúas Vale. receitas. Estás dando as costas á xente da rondalla, pero bueno, creo que cho van perdonar. Oxe, perdóname. Oxe, perdona. Oxe, perdóname. Bueno, despois igual teñen sorte e lles deixamos probar. Home. Sí, non? A ver se hai. Somos boa xente, non? Se hai culler. Se hai culler. Bueno, ainda hai unhas poucas. Veña, por 50 euriños imos a Pontevedra. José Luis, que tal? Boa tarde. Boa tarde, ven aquí na casa. Bueno, moi ben, na casa Na casa estás de maravilla. Estás no sofá, estás no salón, na cociña, onde estás? Eu estou no salón, Está no salón, bueno, a xente- Empecé aí a Artuís e dar un paseo e agora estou aquí no salón, vendo no salón. O sea, fuche dar un paseo e volviches para ver o programa. Claro, claro. Bueno, José Luis, por favor, un aplauso para Eso é. esta persoa que foi dar un paseo e agora recupera as calorías mirando o prato de Xulio Mato. É o de Begoña Vázquez. No, sobre todo o teu. Se está Sobre todo o moito teu. que non engorda. Veña, José Luis, por 50 euros, que conserva utiliza Begoña para o seu arroz? Luras en su tinta. Moi ben, un aplauso, 50 euros que marchen para Pontevedra, para José Luis. Moi ben. José Luis, un bico moi grande, gracias por chamar, vale? Vale, gracias. Veña, Hasta logo. Taguiño, chao, chao. Chao, chao. E chegou o momento de Carmen de Ferrol, que veo aquí probar. Temos, por unha banda, sardiña, por outra banda temos o arroz negro en luras de Begoña Vázquez. E Xulio Mato deixe de facer o parvo, así que imos alá. Carmen de Ferrol, despois de probar quen A ver, gaña o as arroz dúas descobrado. están buenísimas, pero boas. Pero me vou con Begoña. ¡Con Begoña Vázquez! Que recupera posicións, Recuperamos posicións. 9-8, señoras e señores, o equipo feminino ponse a un punto de Xulio Mato. Veremos que é o que pasa mañán, nos marchamos. Queden coa actualidade, coa hora galega. Vémonos mañán con máis recetas, como sempre. No Voltas co Prato, a Televisión de Galicia, ás 10 da noite, a penaltis na Radio Galega. Chao. La vida pasa Aló. felizmente si hay amor. Mi madre llora en el corral. Sus 3 gallinas se han debido